neste caso valdría para as dúas con os matices que despois direi, non? Eu creo que hai un descoñecemento total das leixes deste Estado e da Constitución, non? A Constitución española, no artículo 132, di que son bens de dominio público estatal os que determinan a lei, en este caso a lei que despois falarei dela. En todo caso, a zona marítimo terrestre, as playas, o mar territorial e os recursos naturales da zona económica e da plataforma continental. Isto o di a Constitución. A lei de costas de 88, de 28 de xulio, dice, o artículo 4 dice, pertencen a sí mismo o dominio público marítimo terrestre estatal os terreos ganados ao mar como consecuencia directa ou indirecta de obras e de secados de ribeira. Vaya catástrofe se provocou en Santa Cristina cando se fixeron os recheos do muelle, do dique Barrié de la Maza e do puerto de Oza. Vaya catástrofe se produxo na ría do Pasaje en Santa Cristina, casi facendo desaparecer a playa. Non? Dice tamén os terrenos destinados como dominio público e que por calquer causa foron perdendo as súas características naturales de playa, acantilado ou zona marítimo terrestre. Aínda que foran rellenados, siguen sendo do Estado. De todos os españoles. Dice tamén, os portos e instalacións portuarias de titularidade estatal se regularán pola legislación específica. Que non pode saltarse a Constitución nin a lei. O Real Decreto 876 de 10 de outubro do 14, que se aproba o Reglamento de Costas, dice fines, o artículo 2, garantizar el uso público del mar, de su ribera y del resto de dominio público marítimo terrestre sin más excepciones que las derivadas de razones de interés público, debidamente justificadas. Razones de interés público debidamente justificadas. Artículo 3. Bienes de dominio público marítimo terrestre por determinación de la Constitución y de la Ley de Costas. Y dice, son bienes de dominio público marítimo terrestre estatal en virtud de lo dispuesto en la Constitución, vuelve a cargar, 132.2, e a Lei de Costas do 88. Artículo 5. Bens de dominio público marítimo terrestre por determinación legal. Pertencen a sí mismo o dominio público marítimo terrestre os terrenos ganados, volvo a dicilo, os terrenos ganados ao mar como consecuencia directa ou indirecta de obras e os desecados da ribeira. Logo tamén dice que as obras e instalacións construídas polo Estado en dicho dominio tamén son de interés público. Ou aquelas outras que fixeran persoas con concesións. O Real Decreto Legislativo 2 do 2011 de 5 de setembro dice no artículo 67 naturaleza e determinación do dominio público portuario. Os portos de interés xeral forman parte do dominio público marítimo terrestre e integran o dominio público portuario estatal o cal se regula polas disposicións desta lei e pola Lei de Costas. Pertenecen ao dominio público estatal os terrenos, obras e instalacións portuarias fijas de titularidade estatal afectadas polo Servicio de Portos. E tamén dice, as obras do Estado, as obras que o Estado ou autoridades portuarias realicen sobre ditos dominios. E as obras construídas polos titulares dunha concesión de dominio público que tendrán que revertir a autoridade portuaria. En o artículo 72 dice, usos e actividades permitidas en dominio público portuario. En o dominio público portuario só podrán levarse a cabo actividades, instalacións e construccións acordes cos usos portuarios. A tal efecto teñen a Constitución de usos portuarios os siguientes. Usos comerciales, entre os que figuran os relacionados no intercambio de modos de transporte. En aqueles terrenos que non reúnen as características naturales de ben de dominio público marítimo terrestre, en base ao artículo 3 da Lei de Costas, e por causa da evolución das necesidades operativas de tráficos portuarios que quedaran en desuso ou foran perdendo a súa funcionalidade ou idoneidade técnica para a actividade portuaria, deberán admitirse no dominio público portuario espacios destinados para usos vinculados á interacción porto-ciudad, tales como equipamentos culturales, recreativos, certámenes, feriales, exposiciones e outras actividades. Desde logo, non nada do que ven despois. Las autoridades portuarias non podrán participar directa ou indirectamente na promoción, explotación ou negocio ou xestión, ou negocio digo eu, ou xestión das instalacións e actividades que se desarrollan en estes espacios, salvo as relativas a equipamentos culturales, exposicións, en todo caso, as que sean promovidas por alguna administración pública. Están prohibidas aquelas ocupacións e utilizacións do dominio público portuario que se destinen a edificacións para residencias de habitación. Non pode haber vivendas nos portos. Residencia de habitación al tendido aéreo de líneas eléctricas de alta tensión y a la publicidad
comercial a través de carteles ou vallas, medios acústicos ou audiovisuales. Dito isto, ante a operación especulativa que Portos do Estado pretenda levar nas zonas portuarias da Coruña, dende a alternativa dos veciños queremos manifestar aos que queren convencernos das bondades da venta dos terrenos públicos gañados ao mar e roubados o seguinte. A constitución do Porto Exterior, igual que outras actuacións en distintos portos de España, a ten que pagar o Estado a cargo dos seus propios orzamentos, como fixo en Gijón e en outras partes do país. O solar que queren vender non lles costou nada porque tamén foi roubado o mar de todos os españoles. O Porto ten diversos xeitos de facer caixa. Xo está facendo tasas portuarias, peaxes por aplicación de medidas de seguridade, concesión de espacios para empresas de monopolios. Ahora mismo no Porto Exterior se está dando adxudicacións. Por canto se dan esas adxudicacións? Que se pagan por esas adxudicacións? Que pasa cando ven un barco petrolero que non lle poñen a medida de seguridade e cobran unha tasa por poñerlla, que supera os 2 millóns de pesetas antiguas e non se poñen, en cambio se cobran? É dicir, un montón de cousas que habría que facer unha auditoría aí nese porto tremenda para ver o que está pasando aí, non? Pero bueno, como quen a ten que facer non decide, pois non habrá nunca. Non debemos esquecer que a Coruña é un concello con fortes carencias de zonas verdes, deportivas e áreas de esparcimento de ocio por habitante. A especulación foi feroz ca cidade da Coruña e hai unhas carencias tremendas de espacios e non valen os arrabales agora das aforas lindando cos municipios colindantes. O cidadano ten que ter no centro da cidade espacios para ocio, para diversión, e non nos arrabales en terrenos antigos vertedeiros que non valen nin para as cabras. Os muelles de Batería e Calvo Sotelo, que nos dicen as bondades, ya son nuestros, ya está garantizado lo público, nunca serán unha zona pública nin verde, porque queren manter os 54.565 metros cuadrados de construción que hai neste momento ahora en edificios. Donde está o suelo para disfrutar os veciños? Non? Donde está? 76.000 metros, 54.000 ocupados con construción. Non? No caso do Muelle de San Diego e do Centenario, queren facer 396.000 metros cuadrados de construción de vivendas e locais. É dicir, casi 4.000 vivendas, que son un tercio da totalidade que existen en Oleiros. En todo Oleiros, con edificios, neste caso, de hasta 10 plantas, convertindo os castros, a Gueiteira e a zona de 4 camiños no patio traseiro da cidade marítima. Ante tal atraco, a cidade da Coruña, os seus veciños e todas as entidades, incluída a Diputación, deben alzar a voz para impedir esta operación especulativa a máis grande da historia da Coruña. Si se fai. Xa veremos si se fai. Xa veremos si se fai. A Diputación, insisto, non pode nin debe estar ao marxen do espolio que se pretende levar a cabo e nada hai que pagar por un solo que de todos. Faltaba máis que ahora tiñamos que comprar o que é noso. É un escándalo decir que vamos a gastar cartos públicos en comprar un terreno que é de todos os españoles. É indignante, é totalmente indignante. E non valen eses exemplos como veu este día na prensa, en outros lugares, de portos que fixeron grandes edificios e grandes cosas, roubando, atracando, nunca mellor dito, nos portos, atracando, para encher os bolsillos a costa dos ciudadanos desos países. Por tanto, eu digo que a Diputación debe estar presente, nos representa, aquí se decía hai un rato que non, a Diputación representa os concellos. Aquí na Coruña, eu non son alcalde da Coruña, pero eu teño interese no Porto da Coruña, porque o mar é de todos. E, ademais, encima, o Concello de Oleiros é un dos máis perxudicados de toda a canta tropelía se fixo durante anos no Concello da Coruña. Sacaban o porto de pesca porque había que sacar para especular, xa estaban pensando en especular. E agora o porto de pesca, que era o primeiro de Galicia, está convertido no terceiro, no cuarto ou no quinto. Hasta nos pasa Burela por diante. É tremendo. Todo para sacar, para especular. Xa estaban pensando naquele entonces. Pois despertemos os que temos conciencia de vos ciudadanos e defendamos este porto, este terreno dos portos para todos os ciudadanos e non para uns cuantos especuladores e sinvergüenzas. Non é un problema do Concello de Coruña, é un problema de todos os españoles que amamos este país noso, non? E que queremos o mellor para o disfrute dos nosos ciudadanos nos terrenos que son de uso público. Porque é un problema de Estado, se dice. Unha mina, aquí viñamos a tratar minas. Eu non sei se é un problema de Diputación a mina. Viñamos a tratar autovías, que non teñen nada que ver ca Diputación e que teñen que ver con outros organismos. Viñamos a tratar outros temas, moitos outros, se fora un aeroporto ou calquera outra cousa. Eu o que dixen é que nadie ten que pagar,
Cando digo que a Diputación participe, digo que ten que participar, porque somos políticos, estamos defendendo políticas neste país. Eu estou convencido que o PSOE, no que estou dicindo, ten claro o que eu manifesto e seguro que está ao 100% de acordo. E que dice o PSOE, calquer outro dos partidos, BNG, Mareas, e incluso, en algúns temas, hasta o Partido Popular. Non? Por tanto, eu que estou dicindo é que temos que defender o público, que non temos que pagar polo que é noso. Se un ten unha casa non ten que comprarla novamente, non? É del. Por tanto, eso é noso, son terrenos nosos que temos que recuperar e non hai que pagar, e si debemos participar. Lamento que non se teña esa visión, porque os políticos nos elixen para defender este país. En calquer rincón, calquer tema que afecte ao tema público, calquer político, sexa ou non do lugar, ten obrigación de defender o que é de todos. E iso é o que quero decir.